Actividad de grabación de audio é unha ferramenta estupenda que temos para que o alumnado poida facer grabacións sen necesidade de empregar un recurso externo á aula virtual. Esta actividade podemos formularla de dous xeitos diferentes. No sentido de poñer unha actividade pechada, que teñan que reproducir unha frase en concreto, ou, por exemplo, para inglés, numera ou cita os 10 primeiros números con boa pronunciación, ou simplemente deixala como ferramenta aberta para calquera grabación que teña que facer e despois enviala a través dunha caixa de entregas de tarefas. O único que ten que facer o rapaz, darlle o botón grabar, facer a grabación daquelo que teña que reproducir, neste caso, el perro de San Roque no tiene rabo. Finalizo e dou ya hecho. Agora xa poderíamos escoitar esta grabación. E se o que escoitamos é o que pretendíamos, pois perfecto, descargamos. Que non nos gusta, temos a opción de reintentar. A descarga en un ficheiro WAV que é perfectamente reproducible en calquera reproductor que temos nos nosos ordenadores. Para creala, engadir unha actividade ou recurso interactivo de H5P. Seleccionamos o audio recorder. E esta é máis sinxela de crear. Solamente temos que poñer o título e unha descripción do que queremos que o alumno vexa cando vai facer a grabación. Pois, por exemplo, emprega esta ferramenta para gravar os teus audios. Salvamos e presentamos. E xa teríamos o título e a navegación para facer a grabación. Aparece en inglés porque me saltei o clásico paso final de cambiar a navegación a español. Pois con isto xa temos unha gravadora na nosa propia aula virtual.